Pecho os ollos e miro o tempo transvirado que nos tocou vivir, Isaac Díaz Pardo. Aquel tempo incisivo que nos colleu de nenos, como un conto de medo, rapaciños conscientes, doloridos, insomnes, e así ficamos para sempre, por sempre. Nos quedou oculto o segredo da vida, entre o absurdo da morte, tal unha oculta profecía dos corazóns innominados, polo medio da guerra, que non remata nunca. Pecho os ollos e miro, Isaac, daquela, cando nos encontramos na nosa xuventude, dímonos unha aperta, número 13, da Rúa Finisterre, no fogar do agasallo de Arturo e de Matilde. Eu andaba nos 20, ti nos 22 anos, máis ou menos. Xa entráramos na noite máis oscura, pois a luz matinal se exterminara. A morte do teu pai asasinado e o meu irmão ferido e morto nun hospital de Jaca. Son feitos implacables que nunca non prescriben, nunca, meu amigo. Agora somos outros, pero somos os mesmos, nese misterio insólito que sosega o espírito e dá tempero ás almas. Pechar os ollos sobre o tempo irreversible nunha aproximación cara a utopía aberta e libre dunha sempre viva achegada á trascendencia, Ben sabía Mimina, a miña amiga da alma, non hai maior antídoto co amor para o infortunio. Son o amor e a saudade as forzas que nos rixen. No areal da Magdalena, na Argentina, choraches duras vaguas. Nós aprendemos moito da tua vida no fardel de exiliado de Luís Seoane, que develou conciencias na Galicia da diáspora. O seu ronsel inmorredoiro, meu amigo, quedou nestas palabras. De Pizarra e de Grés, 3 figuras sentadas na fábrica do Castro, de Pizarra e de Grés, igual que as nosas almas. E o poema que me inspirou Luís Seoane e que vou ler agora. O sentido da vida está na resistencia a non perder a seducción das formas insumisas. A páxina divina que se escribiu na neve, como o libro de Kells, ou falar da paixón que durou como a vida en Vigo no sagrado. E non perdelo todo na ruta da beleza cara a morte, nas madeiras gravadas na saudade de Luís Seoane, no exilio de Bos Aires, os oficios amados, a cerámica, o tecido, a orfebrería, a memoria auroral xunto ás pallozas a carón de algún dolme. Dibuxar con amor as liñas paralelas milenarias, vasos campaniformes, ou tal vez deseñar nalgún momento axial unha diadema. O neno Seoane medra e soña por o ribo do tempo, igual Isaac Díaz Pardo. Moitas gracias. Con Isaac tiñamos unha débeda grande, desas que non se poden medir que as magnitudes habituais da nosa sociedade, non? Todo o traballo enorme que ten feito. De feito, non é posible imaginar a historia da Galicia moderna sen xente como Isaac Díaz Pardo, sen a figura dese gran creador que tanto se falou esta noite aquí, Luís Seoane, ese gran faro, ese xigante, digamos, en todos os sentidos, ese gran pintor e gran escritor. En colabora precisamente con Luís Seoane, e máis adiante con Albalat, formou Isaac o Laboratorio de Formas. O propio nome
eu teño unha simpatía enorme por ese epígrafe xenérico, non? Laboratorio de formas. En sí mesmo, ese é un manifesto, un fermoso manifesto, que ten unha dobre misión. Laboratorio parece aludir a esculcas o carácter experimental, non? E cando teimaban sempre na orixe das formas, na señaloxía, na linaxe das formas, aí hai un doble xogo cara a futuro, pero tamén tendo moi presentes a raigame, a raíz, non? Aí nese campo magnético, e aí radica a forza da intuición dese gran intelectual que foi Luis Seoane, e onde coido eu que atinaron Isaac e máis Luis Seoane, non? Daquela eran tempos difíciles para Galicia, aínda que parece que sempre son, non? Con esa proposta o que se fixo foi unha aposta de reinvención do noso país. Unha aposta moi decidida e que tiña a forza da plenitude do lonxe, do que nace na distancia. A saudade no corazón do exilio, teríamos que precisar. A saudade ven sendo como unha lente de aumento, como unha lupa que amplifica a mirada e construye unha especie de Galicia ideal, non? Que hai a Galiza dos soños dos emigrantes e dos soños dos refugiados políticos que escaparon do totalitarismo. Ese legado, de algún xeito, toma forma nese nome fermoso do Laboratorio de Formas. Aí estaban, de algún xeito, as tertulias, os faladoiros, na Argentina, con Eduardo Blanco Amor, o gran escritor, con Rafael Dieste, unha especie de anxo republicano, con Lorenzo Varela, con Arturo Cuadrado, xa cun perfil máis, diríamos, máis técnico, máis de facer, ao tempo tamén dunha fasquía poética indudable, non? Un labor de conxunto que xurde do laboratorio dos soños, se manifesta na memoria do exilio, a loita pola memoria histórica, o labor editorial arreo, centos de títulos, como puidemos coitar antes de xeito minucioso, non? A intelixencia crítica en todos os sentidos, o apoio deseguido e xeneroso a toda iniciativa cultural, a creación do Museo Carlos Maside, que realmente é dos poucos museos que hai en Galicia. O museo é un espazo onde hai unha colección, e que eu saiba, en Galiza hai o Museo Carlos Maside, que crearon eles, o Museo de Castrelos, en Vigo, e non sei, pouco máis. De momento, moi pouco máis. Outros son apostas de pirotecnia cultural e de asociado ao espectáculo. E pouco que ver, de feito, co caída de memoria, de consolidar a cultura e de transmitir. A partir do Laboratorio de Formas xurde unha árbore de fermosos proxectos. Unha grande árbore con moitas ponlas, como antes pudemos, digamos, polo miúdo, podemos analizar polo miúdo, na Laudatio e noutras intervencións moi brillantes esta noite, non? Unha árbore grande, fermosa, con moitas ponlas, que tenta recuperar a dignidade para Galiza, seguindo o labor interdisciplinar do Seminario de Estudos Galegos que ficara estragado no 36. Por outro lado, é curioso, eu antes estaba pensando nas datas, nos números, que ás veces teñen unha especie de contido simbólico. No 63, no ano 1963, nace o Laboratorio de Formas. E a partir de aí, todo o que estamos falando aquí esta noite. O 63, se reparades, ven sendo a imaxe, seguindo o xogo da Alicia no País das Maravillas, o xogo dos espellos, unha imaxe espectacular. A data tráxica do liberticidio é o 36, que é unha data, un número, os números ás veces poden meter medo. O 36, desde logo, é un número que dá noxo e mete medo. O 63, que é esa imaxe especular, esa imaxe do espello dos soños, do laboratorio, da creación, da invención, da resistencia e da reexistencia, como di ás veces Manolo Rivas, e a batalla esa na que ainda estamos, porque isto non é máis que, digamos, unha etapa. Para min ese ideario do Laboratorio de Formas ten moito que ver cun consello que aí nos dera a todos, o gran poeta do Courel,
Uxío Novoneira. El falaba daba unha triple consigna, unha triple divisa: guardar, preservar, conservar, inventar, sería esa parte experimental, digamos, de creación, e transmitir as novas xeracións. É un consello que eu coido que é moi lúcido, con esa potencia oracular que tiña todo o que tocaba Uxío, non? Toda unha ringleira de xestos de humanidade en Isaac, de humor. O humor, ás veces, é un espazo tamén de resistencia e de loita pola liberdade. Hai tempo, escribín hai anos xa, recordo que coincidindo cunhas mostras do meu curmán Raimundo Patiño e máis Luís Seoane, no CEGAC. Raimundo expuña, era unha antolóxica, unha retrospectiva no Auditorio de Galiza, en Santiago. Luís Seoane era unha gran mostra no Centro Galego de Arte Contemporánea, no CEGAC. Eu daquela escribín un artigo bastante extenso para a revista Tempos Novos, e daquela dixen que tanto Isaac como Luís Seoane foron quen, daquela estou falando do ano 2000, foron quen de facer unha auténtica cidade da cultura. Que antes fixome gracia que falaba tamén Isaac. Eles sós, coa axuda de algúns amigos e o apoio dos exiliados. Reconstruíron a idea de Galiza en tempos difíciles. Trouxeron de Icaicín un anaco da utopía da Bauhaus e tamén da vanguarda constructivista que antes mencionou o amigo Xavier Seoane, efectivamente. A utopía da Bauhaus, que fora estragada polo totalitarismo nazi, do mesmo xeito que a vanguarda soviética esmorecera na petrificación, digamos, que acontece sempre en toda a revolución, co stalinismo e o realismo, chamado realismo socialista. Puxeron daquela Luís Seoane e máis Isaac Díaz Pardo, puxeron daquela arte e máis o deseño a carón da vida cotián, como testimuña da reinvención do seu país. Unha batalla que eu coido que sigue en pé. Hoxe, como sempre, vemos os intereses dos que loitan por facer de Galiza un non lugar. Quérennos ubicar na periferia da periferia, no furgón de cola, no derradeiro posto. Son os que propician, e sempre propiciaron, son os mesmos, a parálise e a foto fixa da historia. Nestes tempos de deslocalizacións neoliberais e de expropiacións máis ou menos forzosas, son decisivos os aspectos simbólicos, os referentes intelectuais nidios. Isaac pertence á escola da resistencia, é un mestre da resistencia, representa o poder civil no contexto da vida administrada, a testemuña de que paga a pena loitar polos ideais. E para rematar, simplemente, pois transmitir unha aperta moi grande, chea de amizade, recoñecemento, admiración e solidariedade para Isaac Díaz Pardo e tamén, lóxicamente, na memoria de Luís Seoane e de todos os que fixeron posible a fermosa aventura do chamado Laboratorio de Formas. E máis nada, moitas grazas. Boas tardes. Eu creo que a traxectoria moral e persoal de Luís Seoane e de Isaac Díaz Pardo, de ambos os dous, está neste punto en que a cultura é unha punta de lanza para mellorar as sociedades e mellorar a civilización. Eu querería só salientar dúas ideas entre as moitas que se poderían abordar ao falar dunha personalidade tan rica e tan polifacética e plural como a de Isaac Díaz Pardo. Unha delas é esa preocupación da conexión da arte cos problemas sociais e os temas de arte-industria. É dicir, esa conexión coa Bauhaus, esa conexión coas vanguardas soviéticas, tampouco
tan mal coñecidas, tan fundamentais nos temas do diseño gráfico, temas da socioloxía da arte, da creatividade de arte, do desprazamento do creador individual ao ámbito do colectivo, de facer participar a sociedade de alguma maneira globalmente desa creatividade e de abrir novas formas, ás veces con horizontes e lindes e planteamentos utópicos. Eu creo que a conexión con estes aspectos que el ademais ten teorizado e das que ten falado moitas veces é unha das ideas fundamentais e das que máis nutren pois todos os proxectos e as actividades creadoras que el fixo. E a outra idea que me parece moi pertinente é o feito de preocuparse tanto, el Luis Seoane, de crear un museo de arte galega cando ninguén se preocupaba disto no noso país. Cambiaron tanto as cousas en Galiza que perdimos moi rapidamente a memoria do que pasou. Pero é tan recente a democracia que agora, como empezamos a ter moitos museos e a vida cultural e social vai indo normalizada, non vemos o abandono absoluto e radical que en todos os parámetros posibles estaban todas as artes plásticas e visuais en Galicia nesa época. Entón, a creación dese Museo Carlos Maside, cos estudos do movemento renovador e todas esas actividades, eu creo que é un dos aspectos fundamentais e dos labores que máis lle debemos. Xa se sabe que non podemos volver a historia atrás e a perda de persoas como Seoane e todos os emigrantes que tratou Isá, que estiveron no exilio, e tamén o propio Isá, na época en que estivo emigrado, senón semi-exiliado nesa estancia lá, privaron a cultura galega desa transmisión directa, de man a man, desa veta extraordinaria que había na cultura republicana. Pero, unha vez que iso non foi feito, esa memorización, esa recollida de material, outorgáronnos realmente iniciativas moi importantes. Realmente é fundamental esa veta, se o vísemos como unha mármore ou como un prado que ten os seus regos, ese rego, esa veta de mármore que ven de Isaac, que ven do seu compañeiro e amigo, como dous de sempre, que era Seoane, e de todos eses outros exiliados, xente progresista que deu o mellor polo país. A verdade é que é unha honra estar aquí hoxe celebrando a Isa Díaz Parda, e moitas gracias pola miña parte. Pois non é para amolar, Isaac. Esta homenaxe necesitámola nós. A Isaac, como a enerxía, non lle gusta ser loado. A loa é unha detención, un distraer, unha perda. Hai unha foto da nenez, aos 3 anos, na que xa leva unha bata de traballo. Aparece co pai, Camilo, e coa irmá, Mercedes, na horta da Casa da Tumbona, en Santiago. Pai e neno están sentados. O corpo do pai fai de atril. Sostén un gran libro no mesado das pernas. O neno ignora a cámara. Ten que facer. As súas mans traballan no libro. Están en acción. O dedo indicador traza un suco na liña e conduce a ollada. Outro valor desta foto son as cores verdadeiras que susire o branco e negro. O banco, o libro e as mans do pai semellan feitos da mesma árbore, dunha mesma madeira brunida a intemperie. Porque a arte de Camilo, mestre dos cartéis e escenógrafo, ten ese selo de ir vivir o relento e créalle á xente da pé outro espazo que antes non tiña, unha porta de dobre folla que a ollada pode abrir se quer atravesar 4 paredes. A idea desa arte á intemperie, unha segunda natureza ensertada, é un primeiro saber da herdanza. Tamén o de crear espazo. Hai outra foto na que falan as pedras. Non é fonética ficción. Pode verse o que as pedras din, sí. Isaac transcribiu esa onomatopea dun erotismo histórico, un sí, quero, sí, seolóxico,
o xeito de grafiti no lousado do Obradoiro. Logo subiu ao alto do Pazo de Rasoi e fotografou en picado ese sí, o sí, quero sí, do 28 de xuño de 1936, o día riseiro en que Galicia votou un estatuto de autonomía que no seu limiar dicía que ese autogoberno se acababa sen odiar. Aos poucos días, a maquinaria pesada do odio e da alta traizón ponse en marcha para esmagar todos os sís de España, o espertar do deseso. Porque o golpe fascista foi, sobre todo, unha conspiración de odio contra o deseso, a sanreira contra os corpos que abrazaban novas formas, contra os cartéis que abrían portas de dobre folla nos muros, contra o seletrear erótico das linguas que perden o medo. A ollada de Isaac, como a cámara do cine verdade de Siga Bertop, ten un obturador que non se pecha. Pensaban que estaba agochado nun fallado, mais a súa ollada estaba ceiba. A toda presa andaba para filmar a calor específica da humanidade antes de que chegara o terror cos seus caíños. Esa é a fonte da súa lendaria enerxía, a enerxía de Isaac. Algúns confúndena con nostalgia, mas non, é a calor específica da humanidade. O golpe tiña por obxecto o espolio da esperanza para sempre. Hai quen pensa que a esperanza é unha abstracción como calquera outra, mas a esperanza non pode vivir esgazada da vida. Necesita crisálida, que alguén a leve, aínda que sexa con impedimenta de loito. O pai asasinado, a nai entolecida polo crime que lle levou o home querido, cazados os compañeiros, compañeiriños, tratados como alimarias, saqueado o seminario de estudos galegos, toda aquela provisión comunal do saber, sentindo as poutas, a rozadura da gadaña, Isaac foi elixido pola esperanza, meteuse nel, como nunha arca coas cadernas de oso, esa calor específica da humanidade. Hai outro retrato fotográfico de Isaac. Está en bañador, diante do mar, mas nin el semella un bañista no lecer do verán, nin o mar da Prata. Vese que a foto forma parte dun relato. Están sós, home e mar, en esa posición dun odiseo emigrante que se descubre en realidade exiliado. Esa gravidade da posición do bañista corresponde a un home espido, valentemente espido na viaxe interior e exterior, como espido está o mar. A parte invisível do retrato é a do pintor que decide non pintar, arrombar os pincéis e pechar a artesa dos óleos. Quen coñeza a obra de Isaac, digamos, por exemplo, as súas xentes que ollan, a muller que leva na cabeza as cousas que vai precisar na vida, os estudos e variacións en col do tema da parella, as arrepiantes crucifixións, a visión dun bosco vanguardista da nave espacial, eses lenzos magistrais que van do gozo sensual o agoiro estarrecedor do esnaquecimento do sentido. Quen coñeza esa obra feita con man sincera, eses lenzos que enchían o baleiro con información esencial e beleza perturbadora, quen coñeza esa obra terá que laiarse, mesmo considerar inexplicável, dun rigor radical, a decisión de pechar ese almeiro de pintor que pousara tamén nas súas primeiras cerámicas feitas cunha materia case transparente chamada sutileza. Mais a man sincera, o pincel de Isaac é un prolongamento do profundar da ollada que agora mira o mar ao xeito do mirar mariñeiro, que envé camiños. Se deixa a arte de pintar non é por perda do deseso, é un xeito verdadeiro de exiliarse para sempre
dunha realidade impostora, de saír do beirado, tomar unha opción na historia dramática da cultura. Os lenzos son sudarios de Huici e Francisco Miguel, asasinados, e os outros grandes artistas están na diáspora. Na Argentina, na convivencia do desterro, reactívase a calor específica da humanidade que Isaac leva dentro. E foi ali a que lle aprenderan cousas prácticas. A bofé. Atopou a custodia, a memoria, a máis útil ferramenta. A memoria que avanza cara adiante, o xeito de quen sabe remar e vai de costas á quilla e ao destino para impulsarse e ver mellor as marcas. Iso é o que ten a memoria no viveiro da calor específica da humanidade, que non couta, senón que abre espazos. Agora entendemos o retrato de Isaac diante do mar. É a ollada dun agrimensor do tempo, dun topógrafo da esperanza. Isaac volve da América cunha memoria creadora de espazos. Esa é a misión que trae e a que se entrega. O país é un cráter, a marca do medo, a morada do baleiro. Sen espazo, sen hábitat, non hai ser. A memoria que trae Isaac ten a forma dun cigoto futurista, o primeiro dos circos concéntricos. O home que saíu de dentro dos cadros ponse a encher o baleiro, a abrir espazos en medo, almeiros criadores, lugares onde se poda dar a esperanza con vontade de estilo. Hai outro retrato de Isaac no castro de Samoedo. Leva a 2 nenos, os fillos Camilo e Rosendo nunha carretiña, entre árboles froiteiras. O retrato humorístico dun transportista da esperanza, porque a esperanza gosta dos fogares nómades, de ter casa, sí, mais que se mova. Por iso, hai unha componente de esperanza tan grande na cultura tal como entende Isaac. É un fogar en movimento. A cultura forma parte da necesidade, non do desvaldir. A cultura, como un dos seus cadros, ten a imaxe da muller que leva en riba da cabeza todas as cousas necesarias para vivir. Isaac é un pesimista riseiro. Pesimista porque utiliza a razón e ten o instinto da terra, non no sentido retórico, senón do corpo de home que é un enxerto de Gaia e sente os seus latesos. Mais tamén utiliza o vento adverso como unha enerxía. No Divino Sainete, Curros describiu de xeito esperpéntico como os precursores e heróis do resurdimento eran devorados crus. Tamén nisto a biografía de Isaac é exemplar. O home valioso, o icono vivo dunha Galicia creadora, atacado polas poutas da cobiza, do capitalismo impaciente, nun episodio que nos fai evocar o máis duro Shakespeare. Moito peor que o dente máis afiado da serpe é a ingratitude. Só dixo Roland Barthes na loanza de Antonioni. A condición do creador, de quen se entrega a súa misión con integridade moral, é frágil. Mais non. O sinistro anxo da desmemoria non poderá nunca con Isaac Díaz Pardo, aquel mozo que un día fixo que falara a materia máis silandeira de Galicia, a pedra, e que dixera sí. Velaí vai Isaac. El é o espazo, a enerxía que se dá, a calor específica da humanidade, a memoria que é cigoto, que é nación, a nación dos ceibes, da divisa irmandiña que derrubou os castelos, Deus fratesque Galeiciae,
Deus e os irmáns galegos, un Deus arrentes do chan, libertario que berra cos irmáns, ninguén por riba de nós. Sí, dixo a terra, sí. O idioma e a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. O idioma e a chave, coa coa abrimos o mundo, o soloco máis feble, o pensar máis profundo. O idioma e a vida, a coitela da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. O idioma e a forza que nos xungue e sostén, se perdemos a fala non seremos ninguén. O idioma e a forza que nos xungue e sostén, se perdemos a fala non seremos ninguén. O idioma e a vida, a coitela da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. O idioma e a vida, a coitela da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. O idioma e a forza que nos xungue e sostén, se perdemos a fala non seremos ninguén. O idioma e a forza que nos xungue e sostén, se perdemos a fala non seremos ninguén. O idioma e a forza que nos xungue e sostén, se perdemos a fala non seremos ninguén. Manuela can le casou con Xan, e Xan casou con Manuela. E os dous ollaban pro ceo, da mentres traballan a terra, porque pasan avións e coidan que lles fan señas. Manuela can emigrou, e Xan emigrou con ela, e a lo fixeron de todo, dende dramas a comedias, e aínda que este mundo é grande, perderonse na ringleira de xente que vai por ir a faguero que lle peta. Manuela canle e o seu home fixeron unhas pesetas en unha nave espacial, alugaron a tenda e agora van sacochando nun recunchiño calquera, van facendo polo ceo o que fixeron na terra, o que fixeron na terra. Manuela canle casou con Xan, e Xan casou con Manuela, e os dous ollaban pro ceo, na mentras traballan a terra.
porque pasan a Dios e coidan que lles fan señas. Manuela tan emigrou e Xan emigrou con ela e a lo fixeron de todo, dende dramas a comedias, e aínda que este mundo é grande, perderonse na ringleira da xente que vai por ir a faguero que lle petan. Era a música de Ramiro Cartelle e a letra de Isá Díaz Pardo. O idioma e a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. O idioma e a chave, coa coa abrimos o mundo, o soloco máis feble, o pensar máis profundo. O idioma e a vida, a coitela da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. O idioma e a forza que nos xungue e sostén, se perdemos a fala non seremos ninguén. O idioma e a forza que nos xungue e sostén, si perdemos a fala non seremos ninguén. O idioma e a vida, a coitela da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. O idioma e a vida, a coitela da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. O idioma e a forza que nos xungue e sostén, si perdemos a fala non seremos ninguén. O idioma e a forza que nos xungue e sostén, si perdemos a fala non seremos ninguén. O idioma e a forza que nos xungue e sostén, si perdemos a fala non seremos